Benvidos. Benvidos. Benvidos ao alumnado protagonista deste evento, a familiares e amigos que estarán tan nerviosos como os propios protagonistas. Benvido ao profesorado que nos acompañou durante 6, 7 ou incluso máis anos neste centro. Temos a Teresa Castro, Elena, Daniel de Religión, Pilar. Non podíades faltar. Benvidos á vicedirectora Cristina Durán, que acude en representación do equipo directivo. Benvidos aos nosos convidados especiais, o alcalde do Concello de Santa Comba, José Antonio Ucha, Patricia Val, concelleira de Cultura, o doutor en Física Jorge Mira e o catedrático en Medicina Legal Ángel Carracedo. Cómpre salientar o maravilloso traballo da AMPA do IES Terra das Hayas. A súa directiva encargouse de toda a organización deste evento, como do decorado como dos seus convidados, asumen polo tanto todos os fallos que poida haber, e aí temos unha folla de reclamacións, porque non é culpa nosa. Esperemos que todo saia moi ben e que o pasedes todos moi ben, aínda que non tanto como nós. Comezamos coas presentacións. Ela é Cecilia. E el Sergio, como xa sabedes todos. Os que acaban de actuar son algúns dos compoñentes da Escola de Baile e Música Tradicional de Santa Comba, Dirixida por Pablo Seoane, que actuou con eles. Un aplauso para eles, por favor. Varios dos seus compoñentes son alumnos do noso instituto e dúas en concreto están na nosa clase, que son Uxía Blanco e Carla Fernández. Hai 15 días estiveron no programa do Luar da TVG e pouco antes ganaron o primeiro premio no Día da Muiñeira, celebrado en Cee. Imos continuar, xa que algúns teñen algunha cara de aburrido e así. Entón... Comenzamos cos discursos. O primeiro corre a cargo da orientadora do IES Terra de Sallos, Mar Puente Barreiro. Ela é da terra, concretamente de Zas, pero vive na Coruña. Como xa todos sabemos, nótase que está un pouco contaminada como ides ver ahora. Buenas tardes a todos. No, está apagado. Que me apagou. Vale. Repito, buenas tardes a todos, alumnos, familiares, novios, novias y demás invitados, porque hay muchísima gente. Hoy es un día especial para todos vosotros por la importante meta alcanzada. Perdonad, estoy un poco nerviosa, esto no es lo mío. Enhorabuena a los graduados en mantenimiento de vehículos. Hola, chicos. Graduados en restauración y bar, os veo. Gracias por todos los árabes de los miércoles, estaban exquisitos. Graduados en gestión y administración y por último a los graduados en bachillerato. Por supuesto, esta enhorabuena se extiende también a vuestros padres que han estado apoyándoos, a veces sufriéndoos, en todo vuestro trayecto por el instituto. Aunque el éxito es fundamentalmente vuestro, estamos todos de acuerdo en que una parte importante de este logro está en quienes tenéis cerca. Todos sabemos, y en esto incluye al profesorado, lo que se ha llegado a llegar hasta aquí. Chicos, perdonad, es que estoy muy nerviosa. En este momento es cuando realmente empezáis a tomar decisiones por vosotros mismos, sean cuales sean. Espero que todos y cada uno sigáis ampliando vuestros estudios. En teoría, esta toma de decisiones está ligada a la madurez que se os presupone. Aunque yo, como muchos de vuestros padres, os siga viendo como los niños que empezasteis en primero de la ESO. En este momento comenzáis una nueva etapa y vuelvo a repetir, debéis tomar las riendas y desenvolveros por vosotros mismos, sin que os lleven de la mano. Ampliad vuestros horizontes, afrontar nuevos retos, desarrollar otras perspectivas y salir al mundo. Eso sí, no os olvidáis de volver. También llega el momento de abrir las puertas a nuevas amistades, nuevas experiencias, nuevos profesores, nuevas ciudades y nuevos problemas. Los compañeros de toda una vida se separan, pero no se olvidan. Por último, recordaos que las calificaciones no son lo más importante en la vida, sino que os realicéis como personas en todos los aspectos, tanto en vuestro desarrollo personal como profesional. Por lo tanto, no tengáis miedo al fracaso. Todo el mundo tiene derecho a equivocarse, por algo los lápices llevan goma. La vida no es más que un juego en el que nunca se pierde, siempre se tienen nuevas oportunidades. Como dijo un sabio, no os toméis la vida demasiado en serio. De todos modos, no saldréis vivos de esta. Muchas gracias, suerte a todos. Moitas grazas, Mar. E haberá que empezar cas orlas, non? Haberá. Pois comezamos coa formación profesional básica. Por primeira vez este ano celebramos a graduación do alumnado de Formación Profesional Básica. Eles conforman a primeira promoción desta FP e, aínda que a súa formación non está finalizada, tamén están rematando como nós unha etapa. Antes de entregarlle as orlas a restauración e cociña, imos ver unha proxección de fotos que resume estes 2 anos de estudos. E agora imos directamente á entrega das orlas, da que se encargará o <laughs> No, olvida. Sí, ahora podedes facerme caso se queredes. E agora imos directamente á entrega de orlas a que se encargará o alcalde José Antonio Chaver. Amigo López Leticia. Blanco Gerpe Álvaro. Camaño Fernández Sergio. García Castro Rocío. González Fernández Fabiana. Hermida Pereira Xeana María. Pastoriza García Amparo. Prol Casal Olga. Suárez Gesto María. Continuamos con música, pero cun estilo totalmente diferente. Tócalle a vez o coro xuvenil Terra de Xallas. Case todos os seus integrantes estudan no noso instituto IES Terra dos Xalles, que, como veredes, está sendo berce de grandes artistas. Everything. They say the time's supposed to heal ya, but I know. Formación Profesional Básica. Van recibir as aulas os alumnos, así son todo homes, de mantemento de vehículos. Entrega a orla o seu profesor de mecánica Antonio Ramos, que tamén é de Santa Comba. Espasadín, Espasandín, Espasandín, Alejandro. Fernández Antelo Cristian. Gómez Romero Richard. Lois Río Juan José. Marqués Suárez Abraham. Martínez Barreiro Rubén. De seguido entregaremos as orlas dos rapaces, que tamén son todos rapaces, da formación profesional de grado medio de xestión administrativa. Procedemos á entrega das orlas á presidencia da AMPA, Sonia Vilar Díaz. Cordeiro Ramos José Ventura. García Facal Fabián. Martínez Danza Michael. Agora toca unha felicitación especial da nosa profesora Aurora. Aurora é a profesora de Bioloxía en segundo de bacharelato e aínda que este ano non nos deu clase a todos, xa que non todos collemos bioloxía, a gran maioría fomos os seus alumnos nalgunha ocasión ao longo da ESO. Este ano, por primeira vez, non pode asistir a esta cerimonia, pero enviounos unha felicitación un tanto especial como era. A felicitación di o seguinte: Bien, esta es mi primera canción grabada. Estaba con carraspera, con un nudo en la garganta y con baile de rótula hueso de la rodilla para quien no lo recuerde. Me horroriza estar en directo. Para no cantarle en directo a fin de curso en la escuela de música, he hecho este vídeo que se podría titular ¿Qué haría una profe de hoy sin un PowerPoint? Como castigo para mí, os doy permiso para ponerlo el día de la graduación, siempre y cuando necesitéis 4 minutos que rellenáis. Pero no tenéis que ponerlo. Yo no voy a estar y no tenéis que modificar nada de la graduación si ya está todo listo. Es una forma de recordaros que me gustaría mucho, que desearía estar ahí, en lugar de mandar algo virtual, que no os quepa duda. Tendré el corazón partido, desde luego, pero sois muy jóvenes, nunca vais a ser mis exalumnos, sino mis alumnos forever, y mis compi amigos y yo. Aunque nos rebelamos, recibimos cada año uno más, como todo el mundo, y al tener ya bastantes, estos nuevos años pueden implicar que falle alguno de nosotros. Por eso, este tipo de despedidas son sagradas, no podemos faltar. Pero, a cambio, me voy a poner con lo de la excursión de Invernadoiro esta misma noche. Hasta el miércoles no podré llamar, pero el jueves os diré algo. Pena por no estar y alegría porque empezaréis una nueva andadura. Espero estar cerca para verlo. I love you, babies. Aurora, vuestra mejor, inimitable, por siempre payasa profe de biología. No se me ocurren más títulos nobiliarios. Yo tuve un gran amor durante un chaparrón y sentí aquella vez tan profunda pasión que ahora en buen tiempo me da asco. Cuando el cielo está azul no lo puedo ni ver, que se nuble ya el sol, que se ponga a llover, que caiga pronto otro chubasco. Confirmando el refrán, una noche de abril, la tormenta estalló, mi vecina febril, asustada con tanto trueno, brincó en un santiamén del lecho en camisón y se vino hacia mí pidiendo protección. Auxílieme usted, sea bueno, ábrame por piedad que estoy sola y no sé si podré resistir. Mi marido se fue, pues tiene entre otros muchos fallos, que en las noches así abandona el hogar por la triste razón de que va a trabajar. Es vendedor de pararrayos. Bendiciendo al genial Franklin por su invención, en mis brazos le di curso a su petición y luego el amor hizo el resto. Mira tú que instalar pararrayos por ahí, olvidarte poner en tu casa, caray. Cometiste un error funesto. Varias horas después, cuando al fin escampó, ella se hubo de ir, pero antes me citó para la próxima tormenta. Mi esposo va a llegar y si en casa no estoy se me va a resfriar, así que ya me voy a secarle la cornamenta. Desde entonces jamás he dejado el balcón, no hago más que poner la máxima atención en cirros, cúmulos y estratos. La menor nube gris me colma de placer y aunque a decir verdad sé que no han de volver tan torrenciales arrebatos. A base de vender palitos de metal, su marido reunió un pingüe capital y se hizo multimillonario y a vivir la llevó a un imbécil país donde se oye llover. Será porque haga pis algún niño del vecindario. Ojalá mi canción llegue al Sahara aquel, a decirle que yo le seré siempre fiel, que la llevo dentro de la alma, que aunque sople el simún con seca realidad, un día nos reunirá una gran tempestad, tras la que no vendrá la calma. Da baru cha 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 cha, baru cha, baru cha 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 cha, baru cha, da baru cha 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 cha, baru cha, baru cha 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 cha. Os rapaces e rapazas que hoxe acaban bacharelato levan xuntos 6 anos no instituto. E algún de nós levamos 15 anos. Sí, tío, Rubén. Son moitos anos para resumir en fotos, por eso vos pedimos que teñades paciencia vendo a seguinte proxección. É que pa vos vai ser moi largo, pero pa vos non vai ser nada. Pa nós non vai ser nada. There's nobody that dedicates its own beat. We don't care what the people say. I love it when you don't say no. I love it when you do what you want, 'cause you just said so. Let them all go home. We don't care what them people say. We don't have to be ordinary. Make our best mistakes. We don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. I'm telling you to take your shot. It might be scary. Hearts are gonna break. 'Cause we don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. Together we can just let go. Pretend like there's no one else here that you know. Slow dance for the love at the club track plays. We don't care what the people say. We don't have to be ordinary. Make your best mistakes. We don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. I'm telling you to take your shot. It might be scary. Hearts are gonna break. We don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. Out tonight, we're out tonight. There's no one standing in your way. Come out tonight, come out tonight. We don't care what them people say. We don't care what them people say. We don't have to be ordinary. Make your best mistakes. We don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. I'm telling you to take your shot. It might be scary. Hearts are gonna break. We don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. Life of the party. So don't let 'em keep you down. Oh, you know you can't give up. We don't have the time to be sorry. So baby, be the life of the party. You got a fast car. I want a ticket to anywhere. Maybe we'll make a deal. Maybe together we can get somewhere. Any place is better. Starting from zero, got nothing to lose. Maybe we'll make something. Me, myself, I got nothing to prove. You got a fast car. I got a plan to get us out of here. I've been working at the convenience store. Managed to save a little bit of money. Won't have to drive too far. Just cross the border and into the city. You and I can both get jobs. Finally see what it means to be living. You got a fast car. Fast enough so we can fly away. We gotta make a decision. Live tonight, die this way. So on the road we are driving, driving your car. You speed so fast, felt like I was drunk. Said I'd stay out before, said your arm felt nice wrapped around my shoulder. And I had a feeling that I belonged. Body's too old for working, his body's too young to look like his. Mama went off and left him. She wanted more from life than he could give. Said somebody's got to take care of him. So I quit school, that's what I did. You got a fast car, we go cruising and set ourselves. We still ain't got a job, not working the market as a checkout girl. I know things will get better. You'll find work and I'll be promoted. We'll move out of the shelter, buy a bigger house and live in the suburbs. You got a fast car, is it fast enough to fly away? You gotta make a decision, live tonight or die this way. Summer, we're driving your car. Speed so fast, felt like I was drunk. Said I'd stay out before, see all the nights wrapped around my shoulder. I got a feeling that I belong. I got a feeling that I could be someone. Got a feeling that I could be someone. Be someone. Got a feeling that I could be someone. Nunca pensé que llegaría. Nunca creí en ese momento. Te cambia la vida sin que tengas nada para seguirla. Te cambia y no piensas en lo que te olvidas. Y te despiertas un buen día, lo ves todo al revés, miras atrás, ves tu camino, el que hicieron tus pies, y mandas besos para todos los que volverás a ver, tantos recuerdos enlatados en fotos de carnet, En lágrimas de ayer, en todos los momentos que a tu lado yo esperé, que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar, que cuando me vaya y coja ese tren una vez más y ya no entre por mi ventana ese dulce olor a sal, que cuando me vaya de aquí, de mi tierra, de mi gente, de mi tierra, la que me vio nacer, la que me vio crecer, la que me vio ganar y me enseñó a perder, que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar, que cuando me vaya y coja ese tren una vez más y ya no entre por mi ventana ese dulce olor a sal, que cuando me vaya no caiga una lágrima por mí, que solo quede la amistad, tantos sueños que recordar. Up with it, girl. Rock with it, girl. Slow down it, girl. With a bang bang. Bounce with it, girl. Dance with it, girl. Get with it, girl. With a bang bang. Come on, come on, turn the radio on and turn it loud. Ain't gonna hold me long. Gotta put my feet on my makeup. Anything should happen, yes, I wish you well. A little bit of heaven, a little bit of hell. This is the hardest story that I've ever told. The whole love of glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm where you stand, and I'm wasting every day. This is the way you left me. I'm not pretending. No hope, no love, no glory. No happy ending. This is the way that we love. Like it's forever. And live the rest of our life. We're not together. 2 o'clock in the morning, something's on my mind. Can't get no rest, keep walking around. If I pretend that nothing ever went wrong, I can get to my sleep, I can think that we just carried on. This is the hardest story that I've ever told. No hope, love, glory, happy endings gone forevermore. I feel as if I'm where you stand, and I'm where you stand every day. Oh, This is the way you left me. I'm not I feel as if I'm where you stand, No happy ending. and This is the way that we love. Like it's I'm where you stand every Live day. the rest of our life. We're not together. Little bit of love. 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 E non hai cerimonia de graduación que se prece na que non falen os representantes dos alumnos. A súa función é lembrar os bos e os malos momentos, aquela metedura de pata, a vergonza daquel día, e sobre todo o peor e o mellor de cada profe. Este ano a nosa representante Nuria Miramontes non podía ser de outro xeito, xa que ela váleo. Un aplauso para ela. En primeiro lugar, quería dicir que estou moi nerviosa. Entonces, pois, que perdón por se fago algo mal. Bueno, boas tardes ou noites, máis ben. En primeiro lugar, queríalle agradecer á AMPA do IES Terra de Xallas pois todo o esforzo e traballo que dedicou a esta gala, porque sin eles non sería posible. E a ver se non choro, porque non paro. Bueno, tamén quería agradecervos a todos e todas os que decidistes vir hoxe aquí e estar aquí, porque tamén sin vós non tería moito sentido. Bueno, ahora vou empezar co discurso. Fai casi 6 anos que puxen por primeira vez os pés no IES Terra de Xallas e recordo como se fose onte. É certo que non estuve en todos os anos que me correspondían neste colegio, pero foi por circunstancias da vida, hubiérame gustado realmente estar aquí todos os anos. Todas estas cousas que pasei neste colegio fixéronme dar conta de que viví nel parte da miña preadolescencia e sobre todo tamén da adolescencia, que foi pa min a etapa máis bonita que estaba sucedendo na miña vida. Recordo o día da presentación de primeiro da ESO. Éramos todos uns cativos, sin ningunha maldad e sobre todo con moitos nervios. Bueno, agora miro pa todos nós e creo que seguimos no fondo sendo os mismos nenos que éramos antes, solo que, bueno, físicamente estamos un pouco cambiados. Claudia, para. Para, por favor. Bueno,. Con moitos de vós entrei e salín deste instituto. Pa min realmente é un orgullo moi grande. A todos vós vos vin todos os días desde que entrei neste instituto a cara de sono polas mañáns. A todos vós vos escoitei moitas veces dicir na clase que canto quedaba para chegar ao recreo. Tamén vos vin encariñarvos con algún que outro profesor, ao mismo tempo que a outros vos lle collíades unha pouca de tirria, pero eso vós tamén, tranquilos. Tras ver todo esto ao largo destes anos, é imposible non encariñarme con que todos e cada un de vós teñamos a relación que teñamos. Creo que dentro e fora do colegio non teño o mismo trato con todos, pero creo que de todos os meus compañeiros, e por suposto tamén dos que foron quedando polo camiño, Andrea, teño unha unión moi especial e sempre vou ter. Vou ter sempre ese vínculo que co paso dos anos, cando vos vexa casados, con fillos ou a cada un de vós, pois, donde sea, no centro comercial mismo. Cando vos vexa, vou recordar sempre estes tempos, recordar todos os momentos no instituto, todos os enfados, nas clases, nas excursións ata Puerca, a Barcelona, nas saídas ao teatro e incluso nas obras de teatro que viñan ao propio instituto. Creo que non fai falta mencionar nin dar nombres. Todas esas personas ou compañeiros fostes amigos, confidentes, e xa mismo vós o sabedes. Non me refiro solo actualmente, senón tamén aos que algún día fostes e por circunstancias xa non estamos tan unidos. Pero eu non son unha persona que olvida as cousas que a fixeron feliz, así que espero que vós tampouco. O que dicía, quería tamén dar un gran agradecemento a todas as persoas que xa vós sabedes quen sodes, que ao largo deste curso me escoitástedes, chorástedes comigo, limpástesme as lágrimas e eu a vós, abrazástesme no momento oportuno. Tamén eu vos abracei cando necesitábades todos. Nunca nos dixemos un gracias, pero tampouco fixo falta a veces. Por outro lado, tamén chegados a esta edad, eu considero que aínda que sea a edad do pavo, cómpre darse conta de que non só asistimos ao instituto ningún de nós pa obter un conocimiento das distintas materias que nos impartiron. Tamén é un lugar onde os profesores, que do que máis e do que menos non teño queixa, apréndennos a ser canto menos personas con valores, con educación e sobre todo con respeto. Enséñanos como afrontar situacións, como luchar polas nosas metas sendo perseverantes e, sobre todo, como acadar os nosos soños sin botar abaixo os de nadie. Tamén, por último, aproveito pa pedir perdón a todos os profesores que algún día ofendín ou ofendemos, con calquera palabra ou feito. Todos pasamos por unha época rebelde. Sin duda, sempre me quedarei co recuerdo de todos os profesores que me deron clase e os que non tamén. Estou moi agradecida por toda a paciencia que tedes e tivestedes ao largo de todos os anos. Non somos precisamente fáciles de aturar todos os da miña generación. É un orgullo, e creo que falo ahora xa en nombre de todos o alumnado do meu curso, estar aquí e dar por finalizada esta etapa, que eso, bueno, por supuesto, dá comezo a outra, espero que sea mellor. Espero de todo o corazón que vos vaia moi ben a todos e sigades sendo como sodes, porque defectos todos os temos, pero é o que nos fai únicos. Gracias unha última vez a todos os que vos tocou aguantar algún día o meu mal carácter, os meus prontos, as miñas risas sin fin, a miña forza inesperada e incluso os meus arrebatos de cariño. Se me saliu así ser con vós, foi porque realmente me sentía a gusto e estaba sendo eu misma. Sin máis, deixo que continúe o acto e moita suerte e gracias a todos. Continuamos con música. De novo por todos vostedes, a Escola de Música Baile Tradicional de Santa Comba. A directora da AMPA vai facerlles entrega dun agasallo aos compañeiros do grupo de baile. A directora da AMPA vai facerlles agora a entrega dun agasallo aos compoñentes deste grupo de baile. Pero o importante chegou a hora. Entregan as orlas a miña queridísima profesora Pilar Pérez Rey e o noso solleiro Daniel Turnes Rey, profesor de religión. Fabio Ameijeiras Castro. Uxía Antelo Facal. Alba Antelo Gómez. Ana Augusto Silva. Para! Sergio Barbeira Arán. Ángela Barbeira Gallardo. Uxía Blanco Pensado. Marcos Braña Vilar. Francisco Calvelo Ríos. Noelia Castiñeira Moureira. Rubén Castro Agra. Tania Castro Cancela. Estrella Castro Nieto. Natalia Cernadas Fariña. Alberto Facal González. Carla Fernández Castro. Lucía García Barreiro. Ainhoa García Ger. Víctor García Mourelle. Paula González Duarte. María Jiménez Cambón. Pablo Landeira Blanco. Nerea Míguez González. Nuria Miramontes Gómez. Leticia Mouzo Souto. Cecilia Naveira Paz. Sonia Oreiro Bienvi. Lara Padrón Cousillas. Nuria Pensado Calvo. Raúl Recarey Espasandín. Lidia Recarey Ponte. Fátima Rial González. Claudia Ríos García. Damián Rodríguez Ramos. Jessica Silva Recarey. Marcos Vázquez Campos. Sara Vecino Antelo. Tampouco hai graduación sen unha despedida e uns parabéns dun excelente profesor. Este ano o encargado Javier Madrid. ¿Se me escucha? Bueno, antes de nada, agradecer a Landeira Junior el que esté aquí hoy, de forma improvisada. En fin. Bueno, en fin. A los que se gradúan, os vais de un buen instituto, yo creo. Yo llevo solamente 5 años aquí y estuve en bastantes institutos antes y sinceramente os vais de un buen instituto. Creo que hay, no vamos a ser humildes, hay muy buenos profesores y profesoras. Podemos aprovechar para un aplauso los que están y los que no están. Creo que el centro funciona y está bien gestionado. Hay una cafetería estupenda, importante, importante, pero creo que lo fundamental y lo que es mejor a lo largo de los cursos siempre sois vosotros, los alumnos y las alumnas. Y eso sí que se merece un gran aplauso. El aplauso para vosotros. Cuando me enteré que yo salía aquí a hablar, empecé a pensar a ver qué iba a decir. Entonces, los que ya estuvieron en clase conmigo ya saben que a veces me gusta un poquito salirme un poquito de las clases de mate y contar alguna cosa. En fin. Hay una paradoja en este sistema educativo, yo a veces la cuento, que es que por una parte, supuestamente en casa y en clase os educamos para adaptaros un poquito a esta sociedad que os espera. Y yo siempre digo que os adaptéis a medias, no os adaptéis demasiado, porque esta sociedad, bajo mi punto de vista, no tenéis por qué estar de acuerdo, esta sociedad está profundamente enferma. Y cuando alguien se adapta a un organismo enfermo, está aquí Josefa, está Rafa o Aurora, lo puede decir, también se vuelve enfermo. Esta sociedad está enferma de fanatismo, está enferma de ambición y está enfermo de intolerancia. Por lo tanto, no os adaptéis, no os adaptéis. 3 virtudes para luchar contra estos 3 males que siempre hablo de ellos. Virtudes que ya vienen desde hace mucho, con mayúsculas. Bondad, verdad y belleza. Siempre, a los que estuvieron conmigo en clase, siempre se lo dije. Seguid utilizando, siempre, hagáis lo que hagáis. Recordad, educar viene del latín ex ducere, significa sacar fuera lo que tenéis dentro, conducir fuera lo que tenéis dentro. Muchos de vosotros ahora seguramente estáis perdidos, no sabéis lo que queréis hacer de vuestras vidas, qué voy a estudiar, qué voy a hacer, de qué voy a trabajar. Eso es lo que tenéis que buscar vosotros. ¿Cuáles son vuestras habilidades? ¿Cuáles son vuestros talentos? Todos tenéis algo dentro. No hace falta que todos seáis físicos nucleares, neurocirujanos... No, Cada uno tiene que descubrir qué lleva dentro y qué le puede ofrecer a la sociedad. Eso es lo que tenéis que buscar y en eso consiste la educación. Ya sois mayorcitos para saber qué es lo que cada uno le puede ofrecer al mundo y al mismo tiempo, evidentemente, ganarse un sueldo el día de mañana. Eso sí, lo que hagáis, por favor, hacedlo bien, buscad la excelencia, por favor, ¿vale? Hagáis lo que hagáis. El otro día leyendo a Luther King me acordaba que decía que él tenía un amigo que lavaba coches y decía, lavaba coches con tal entrega, con tal voluntad que le recordaba a Miguel Ángel cuando pintaba los frescos de la Capilla Sixtina. Eso es lo que tenéis que hacer, hagáis lo que hagáis. No todo el mundo tiene que ser talentoso para las artes y para las ciencias, pero hagáis lo que hagáis, poned de voluntad y entrega, y la vida os lo devolverá, siempre. Por otra parte, os digo una certeza absoluta, siempre la digo en clase, todos vosotros os vais a morir. Todos. Sí, claro. La gente siempre se ríe. Claro. Todos os vais a morir. ¿Qué significa esto? Que por favor, haced lo posible para no ir muriendo poquito a poco por el camino. No hay nada peor que esa gente que se va muriendo poco a poco por el camino. La solución es muy fácil. Mientras vayáis decidiendo, todo va bien. El día que dejéis de decidir, ese día estáis un poquito más muertos que el día anterior. Por lo tanto, vuestra opción es la libertad, con mayúsculas. Esa es vuestra opción. El día que vuestras novias, vuestros novios, vuestros papás, vuestros jefes, vuestros gobernantes, el día que decidan y vosotros no pintéis nada, estáis muertos. Por lo tanto, libertad, con mayúsculas. Para acabar, porque sé que tenéis hambre, hambre no, eso es en África, ganas de comer, solamente. Sabéis que también siempre me pongo romántico. Ojalá améis mucho y muy bien. Los mexicanos dicen que améis mucho y muy bonito, aun a riesgo de que seáis correspondidos. Y preparaos también, aquí hay muchos padres, este mensaje más bien es para los padres. El sistema educativo nos prepara para la frustración, la vida a veces es un poquito dura. Seguro que vais a traicionar a alguien, os van a traicionar, os vais a equivocar, no pasa nada, no pasa nada. Sufrir es malo, pero haber sufrido es bueno. O sea que errar a veces, pues es una buena escuela de vida. Aprended a perdonar también, ¿vale? Utilizad la bondad, ¿vale? Ser, como decía Jesús, fuertes de espíritu, pero tiernos de corazón. Eso es importante. Por lo de pronto, muchísimas gracias por invitarme, a pesar de no haberos dado clase este año. Para mí es un placer, os doy las gracias por haber sido mis alumnos y os deseo lo mejor, que Dios os bendiga. Muchas gracias. De novo, con todos vostedes, o coro xuvenil Terra de Xallas. Contigo. directiva da AMPA vailles facer entrega dun agasallo aos integrantes do coro. E agora veñen os nosos convidados de honra. Os dous son de sobra coñecidos nesta terra e fóra dela, veciños de Baio e de Santa Comba, orgullosos da súa terra ata presumir dela polo mundo adiante. Non exaxeramos se afirmamos que, magano, ambos son as dúas ás dúas figuras máis importantes da ciencia en galego. E ten o uso da palabra a Ángel Carracedo Jorge Veiga. Bueno, Ángel, eu non sei quen empeza a falar antes, se ti ou eu. Está perdido esto. Ahora sí, bueno. Eu posiblemente coñeza aos graduados de hoxe, de velos algún día por Green, que vexo que ides bastante. Pero bueno, así a nivel persoal, non é que os coñeza demasiado, pero como estaba aquí diante con Ángel, fixen algunhas observacións experimentais, non? A primeira é que son fan de Nuria. Sí. De Nuria Miramontes, que crack. Se ese é o nivel do alumnado, entón Santa Comba ten bastante futuro. Tamén observei que sodes 37, isto que se acopla, así. Sodes 37, según me dixeron. Pero claro, vexo que máis ou menos había como 11 homes e 26 mulleres. Isto quere dicir que o futuro de Santa Comba é femenino. Claro, 6 anos, claro, entraste sendo neno, cando, pois, o amigo ou a amiga do lado pois era un máis. Claro, cando tiña 12 anos pois tampouco che picaba nada de curiosidade pola persona que tiñas ao lado, pero neste tempo no que fostes medrando, foise desenvolvendo en vós pois a bioloxía, as hormonas, foivos indo o pelo, certas partes. E isto quere dicir que, claro, que ese compañeiro ou compañeira de lado pois acabou sendo pois interesante. O que pasa é que se erades 11 homes e 26 mulleres, a cousa non está ben. Habría que aprofundar niso ou solucionalo de alguna maneira. Iso en canto ao alumnado, non? Esta metamorfose que tivestes nesta idade dos 12 aos 18, pois é unha metamorfose que non se vai volver a producir. Entón tedes que lembrala como ouro en pano, aínda que vexo que sodes a xeneración de Instagram, porque posades que te cagas. Eu na miña idade non posaba tan ben porque non practicaba tanto. Pero está moi ben ter eso presente. Tamén observei que, claro, como medran os tacóns. En cambio, eles de plano. E iso de levar tacón moi alto e tocarche bailar cos de galego é unha putada. Porque as dúas que levaban aquí, unha viña prevenida, porque levaba tacóns B, pero a outra que viña descalza, aí está, bueno, total. Unha cosa moi interesante. O profesorado tamén me sorprendeu bastante, porque se o alumnado é bo, como se demostrou pois, no discurso de Nuria, nas cousas que fixestes aquí, no nivel de discurso, o profesorado xa me deixou flipado. A profesora de bioloxía tiña que conocela. Porque, que máquina. E o profesor de matemáticas, que é crack tamén, é dicir, aparte guapo, elegante. Deixando o pabellón da física e da matemática ben alto, pero vamos, o contido da mensaxe que el dá, a fluidez coa que dá ese discurso, a capacidade que demostrou a profesora, pois creo que son símbolos do nivel que ten o profesorado de secundaria deste país, que cada día vai a mellor. Este é un privilexio, porque en Santa Comba lembrade que nunca, o sea, non sempre houbo instituto. Cando eu ia ao instituto, creo que empezaba o instituto de Santa Comba, porque o alcalde, que é do meu ano, comentábame que era o ano no que el lle tocaba, pero a xente que veu antes que a vós tiña moi complicado, non? Entón tendes que ser conscientes do privilexio que tedes por vivir nesta época na que tedes este auditorio, na que tedes a capacidade de ter un instituto ao carón da vosa casa, en a que tedes este profesorado de tanto nivel, hasta vexo a don Daniel, que é o cura accidental da miña parroquia estes días. Bueno, eu hoxe aquí estou de paso, porque viño presentar un libro aquí na librería de Isabel, pedíronme que viñera, pero para este libro eu teño aquí un amigo en Santa Comba que admiro moitísimo, que é O que dixe o presentador, pois non somos os dous científicos máis importantes de Galicia, el é o científico máis importante de Galicia e eu paso por aquí. Ángel Carracedo, que é veciño voso, é todo un símbolo para esta comarca de Xallas. Onte mesmo nomearon o fillo adoptivo de Salamanca, que é unha cidade moi importante. Entón, cando unha cidade tan importante pois fai unha bendición dunha persoa, é que algo ten, non? Ángel, dende logo, pois para min é unha figura que inspira moitísimas cousas boas. Xa a súa propia personalidade é un imán, pero a súa capacidade e a súa sapiencia pois son, dende logo, creo que unha especie como de guía para que intentedes imitalo. Está claro que aquí en Santa Comba algo hai, aparte da marcha, que coñezo moi ben, ata bastante tarde tamén, pero quero dicir que aparte de ter a súa marcha, que iso tamén é un privilexio, pois o ter a xente como el, e sobre todo ter esta capacidade que tedes para montar un acto como este, pois augura un bo futuro para a xente de Santa Comba, así que vémonos no camiño, moita sorte na vida, o que dixo o profe de matemáticas suscribo con pelos e señales, e que vos vaya bonito. Moitas gracias. Pois nada, pois boas noites. Eu non sabía que tiña que falar. Pensei que iba a dar diplomas destes, pero nada máis. Pero, bueno, decirvos que bueno, empezo con parabéns por ter chegado hasta aquí. Aínda vos queda moito por traballar e facer na vida, pero un día de felicidade para vos. Dicirvos que eu as caras, eu non cultivo as festas da a noite de Santa Comba como aquí con o meu amigo Jorge, desgraciadamente. Teño algún mal xen na vida que non... Eso sí, a cara de casi todos sí, porque o que teño é Facebook. Son amigo de algúns, e de algúns quito as fotos dos outros. De modo que é rara a cara que non coñezo. Aínda non sei de que me veñen sendo, pero isto só irei averiguando pouco a pouco. E dicirvos que moitas das cousas das que dixo Jorge son certas. Eu cando estudiei aquí, desde logo, non había instituto. Non se chegaba, chegábase hasta os 10 anos, algúns chegábamos a un pouco máis, pero xa estudiando un pouco pola nosa conta, unha academia que había de Quintela. Eu estudiei aquí hasta os 15 anos, pero examinándome por libre, porque non había instituto nin había nada, tiña que ir a Santiago. E da miña tanda éramos tres que estudiábamos en toda Santa Comba, tres. Quere dicir isto que as cousas eran sodes afortunados de poder ter este nivel de estudios cos profesores estupendos que tedes ao carón da casa. Tamén é certo que eles teñen moita sorte con ser profesores aquí neste instituto. Porque, evidentemente, eu que visito últimamente moitos institutos de por aí, todo o mundo me di que eu xo sabía, que como a xente de Santa Comba non hai. É que é certo. Os valores que vos contou o voso profesor, que me gustou moito, penso que son valores moito da nosa terra. Aquí unha cousa que sempre aprendín da xente de aquí son humildade e sentido de traballo. Traballar teredes que facelo moito na vosa vida. Eu sí que vos recomendo que busquedes os vosos soños e traballedes con ilusión. Traballar hai que traballar moito, se o que fas non estás a gusto con elo, non é boa cousa. Loitade polas vosas ilusións, estou seguro que todos atoparedes oportunidades na vida. Deséxovos o mellor, que teñades moitísima felicidade, que ao final o obxectivo, que vos vaya moi ben. Se hai algún que estudia medicina, sería unha felicidade para min. Cada vez que teño un estudiante de Santa Comba, ese é afillado total. E a verdade é que nada máis, que como me poña nostálxico non imos a cenar, empezamos a ter todos fame. Parabéns a vos, aos vosos mestres e ás vosas familias, que estou seguro que todas fixeron un esforzo grandísimo para que vos chegastedes hasta aquí. Gracias a eles, e seguide así, traballando moito e tendes unha vida por diante. Felicidades. A ver, eu quero un selfie, colectivo. Os presentadores de maravilla. Vamos todos? E o Instagram que teño? Bueno, estamos rematando xa e por unha banda sí que temos ganas de acabar, porque queda moita noite por diante para nós. Pero por outra parte non deixa de ser unha despedida. Abandonamos o instituto e ao mesmo tempo a nosa casa. Moitos xa empezaron a chorar hoxe. Pero vano volver a facer. Imos botar de menos o instituto, aos profesores, a nosas familias, porque moitos de nós vamos a vivir a outro lugar. Eu de aquí lévome moitas amistades. Vaya donde vaya, sempre vos levarei no corazón. Mira, Sergio, tampouco te pases, que por culpa túa imos chorar todos. Damos a palabra agora á presidenta da AMPA, Sonia Vilar Díaz. En casa. Bueno, boas noites a todos. Moitas gracias por estar aquí e, bueno, aunque se fixo largo, espero que non se vos fixera moito, pero bueno, unha hora e pico foi máis do que contábamos. Nós non podemos marchar de aquí sen agradecervos a todos e, bueno, temos que agradecerlle a moita xente. Empezamos por o Concello, porque gracias a eles cederon as instalacións, estuvemos facendo cadrar aí fechas para que puderamos hoxe celebrar aquí o día, porque eles tiñan outras cousas preparadas para hoxe, pero bueno, concedéronnos a hora que tiñamos e o día. Personal do Concello que están aquí gravando o acto, axudáronnos en todo o que necesitamos. Vamos, moitas gracias e un aplauso para eles tamén. Queríamos dar as gracias tamén á Librería Ler, porque gracias a eles, que está aquí Maribel, podemos contarvos ca presencia aquí de Ángel Carracedo e Jorge Mira, que bueno, é un honor moi grande para nós. Mira que debe de haber estes días graduacións por todo Galicia, pero non sei se terán a suerte que tuvemos nós entonces moitas gracias á Librería Ler e a Gracias ás familias todas, porque sin vós non sería posible. Os rapaces que están hoxe aquí, isto, buah, desborda. O multiusos creo que ten capacidade para 232 personas. Non sei, estamos todos por aí. Dáme pena que esteades de pé, pero bueno, é o que hai, non podemos facer máis. Gracias aos profes por acompañanos. Non están todos, algúns que querían estar e non poden, pero bueno, eles están encantados. Creo que agora algúns aínda vades de cena, o sea que iso é boa señal. Por outro lado, quería dar as gracias tamén aos meus compañeiros todos da AMPA, a Manolo, a Jesús, a Eva, a Mariluz, a Esperanza. Sin eles non sería posible, isto levounos tempo, non é así de a carreira, pero bueno, facémoslo con moitas ganas, é o cuarto ano que facemos, e estamos encantados. E os miembros da AMPA queremos dar un especial abrazo e as gracias a unha compañeira que o ano pasado estuvo hasta o ano pasado con nós na AMPA, este ano non está, aunque vos pareza mentira, porque estuvo traballando por aquí por todo o tempo. Ela é Mari Carmen, a nosa ex secretaria. Un pequeno regalo para ela, queremos que viñera por aquí, porque gracias a ela, as súas ideas, o seu traballo, Claudia gradúase este ano, así que queremos que para que ven poder contar con ela. E nada máis, eu non estou acostumbrada a isto, non me gusta falar aquí, pero bueno, agora quero que subades todos arriba porque queremos facer unha foto final de grupo, porque isto temos que acabalo cunha foto. Entón quero que subades os graduados todos arriba, e gracias a todos por vir, e perdonad se tuvemos algunha falla, nada máis.